Galicia cumpriu os obxectivos que tiñamos marcados en canto a déficit, en canto a débeda pública, están recolhidos no orzamento e sin que se resentira o esforzo inversor nin a execución do orzamento. Galicia pechou o 2023 cun déficit do 0,18%, que son casi tres décimas menos que no ano 2022. A tasa de endevedamento baixou máis dun punto, 1,1%, 16,1, a de 2012 era de 17,2. É a tasa de endeudamento máis baixa dende o ano 2012. E todo isto, como decía, sin que se, resistan, sin que se resintan perdón, os, eh, as boas prácticas que a execución dun orzamento Ben plantexado, nunca debes quecer. Por exemplo, seguimos sendo unhas comunidades que tarda menos tempo en pagar os proveedores, en pagar as facturas, moi por debaixo da media do resto de comunidades autónomas e sin que eh, os objetivos respecto a investimento nin execución orzamentaria se resintan para que lles den unha idea de, no último ano, ascendeu o esforzo inversor, o que dedicamos inversións no orzamento, casi 4 puntos respecto ao exercicio do ano 2022. Por tanto, son vos datos, acredito unha boa sesión orzamentaria, e agardamos que nos orzamentos que xa nos atopamos en plena fase de elaboración, e que serán, como sempre, aprobados, como sempre, en Galicia, nos últimos anos, en tempo e forma, e agardamos tamén facer un orzamento con para poder, dentro de un ano, acreditar cifras tan destacables como as que agora vai explicar o Consello de Facenda.